Bo día, continuamos coa xornada. Antes de pasar á mesa redonda, quería dar uns avisos, un aviso que quen non se apuntou nos obradoiros da tarde, que por favor que o faga para nos poder facer a distribución, vale? Moitas grazas. Entón, agora imos coa mesa redonda, Castelao, Pensamento, Arte e Literatura. O 7 de xaneiro cumpríronse 75 anos da morte de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, a gran figura intelectual, política e histórica do nacionalismo antifascista galego, e como homenaxe ao Rianxeiro declarouse institucionalmente o 2025 ano de Castelao. Ademais, respondendo a unha demanda do BNG, o Parlamento galego nomeouno primeiro presidente do país. Pois fora presidente do Consello de Galiza no exilio até a súa morte en Bos Aires en 1950. Pola nosa parte, a SPG e a CIGA Ensino quixemos sumarnos ás homenaxes reservando un espazo nas 34 xornadas de Lingua e Literatura para un dos artistas máis sobranceiros a través desta mesa redonda. As persoas que nos acompañan na mesa comparten interese polo coñecemento e estudo da obra de Castelao desde diversos ámbitos: a literatura, o pensamento político e a arte. Marta da Costa Alonso, que é a primeira que vai intervir, é unha destacada poeta, profesora e sindicalista viguesa, licenciada en Filoloxía galego-portuguesa. Comezou a súa traxectoria literaria nos anos 80 publicando en revistas como Congostra, Olisbos ou A Peneira. Desde entón desenvolveu unha obra poética fondamente vinculada á identidade galega, á memoria colectiva, á xustiza social e ao feminismo. Só vou destacar obras dela que foron premiadas porque a lista é moi longa. Crear o mar en Compostela, Premio Ogrelo en 1994, Pel de Ameixa, Premio Miguel González Garcés en 1996, en Atalaya Berta, accédito Premio Esquío no 2000, Papaventos Abismados, Premio de Poesía Filomena Dato no 2023. Entre o 2000 e o 2023 escribiu até 8 obras de poesía máis, entre elas quero destacar Na Casa da Boa en 2017. As súas últimas publicacións até o momento son Así fala Penélope, que achega unha visión contemporánea desa figura mitolóxica, e Piueiro, Caderno de Tripulación, que é un libro gráfico sobre a memoria mariñeira da Guarda, ilustrado con 20 retratos realizados polo fotógrafo Manuel Álvarez Álvarez. A poesía de Marta da Costa foi incluída en diversas antoloxías e traducida a varias linguas. Algunhas das súas composicións foron tamén adaptadas a proxectos musicais e escénicos, consolidando a súa voz como unha das máis sólidas e recoñecidas da poesía galega contemporánea. A figura de Castelao ocupa un lugar central nas aulas de Lingua Galega e Literatura da poeta, que exerce como docente no IES Terra de Turonio, de Turonio en Gondomar. Tiña medo a que me saíra mal e saíu mal, porque considera que a súa obra e a súa figura segue na actualidade a despertar conciencias entre a xente máis nova. Da Costa participa activamente en movementos sociais e culturais, mantendo sempre un fondo compromiso coa lingua e a cultura galegas. Actualmente anda de turné con Vía Galega divulgando a figura de Castelao, acompañada polo noso seguinte convidado nesta mesa, que é Xoán Carlos Garrido Couceiro, destacado intelectual estradense recoñecido polo seu labor como ensaísta e activista da memoria histórica. Ademais, tamén é docente de filosofía. Garrido Couceiro desenvolveu unha intensa actividade no ámbito cultural e político, foi directivo da Asociación Cultural A Estrada nos 80, actualmente é membro activo da Asociación Cultural Vagalumes, nos 90 colaborou co Sindicato Labrego Galego, sendo responsable da súa publicación mensual Fouce e impulsor da editorial homónima en 1995. Tamén foi director da revista Terra e Tempo entre 2004 e 2014. A súa produción escrita céntrase na historia do galeguismo, a memoria histórica e o pensamento político galego. Entre as súas obras destacan Manuel García Barros loitando sempre, Falando con balas, obra teatral sobre Alexandre Bóveda, o pensamento galeguista da posguerra, unha antoloxía coeditada con Xosé Manuel Sánchez Rey en 1997, a guerrilla antifranquista galega de 2011,
Perspectivas sobre Bóveda, ensaios e poemas polo seu 75 cabo dano en 2011, do piñeirismo ao Consello da Mocidade o rexurdir do nacionalismo galego con Uxío Breogán Dieguez no ano 2013. Ademais, dirixiu o documental A derradeira lección do mestre no 2007, centrado na figura de Alexandre Bóveda. A figura de Castelao ocupa un lugar central na obra e pensamento de Garrido Couceiro, pois ademais das súas publicacións O pensamento de Castelao, ano 2000, Piñeiro contra Castelao, Castelao contra Piñeiro, ano 2009, é membro de entidades como a Aula Castelao de Filosofía. Tamén é membro da Fundación Alexandre Bóveda e da Fundación Bautista Álvarez e de organismos relacionados coa memoria histórica como a Comisión pola Memoria, señora Franio. Colabora en diversas publicacións periódicas galegas e con medios como Nós Diario e participa activamente en iniciativas de recuperación da memoria histórica e do patrimonio cultural galego. O noso terceiro convidado a esta mesa, Quico da Silva, é un autor dos autores de banda deseñada máis destacados do panorama galego contemporáneo, ilustrador, humorista gráfico, editor e formador, cunha sólida e comprometida traxectoria tanto coa cultura como coa identidade galega. Licenciado en Belas Artes pola Universidade de Vigo, iniciou a súa carreira moi novo publicando en La Voz de Galicia e recibindo con só 17 anos o premio Ourense de banda deseñada. Dende entón, publicou ilustracións en libros infantís, fundou e dirixiu revistas como Bebé Banda e Retranca. En 2012 fundou o Garaxe Hermético, a primeira escola profesional de banda deseñada e ilustración de Galiza, e un centro de referencia que tamén serve de espazo para a reflexión e a transmisión da memoria cultural do país. A figura de Castelao ocupa un lugar central na obra e pensamento de Quico da Silva. Non en van entende a banda deseñada como unha ferramenta de denuncia social e pedagogía política, do mesmo xeito que o fixo Castelao. En 2017, da Silva adaptou á banda deseñada varios relatos de Castelao pertencentes ás obras Retrincos e Cousas, publicados pola editorial Galaxia. Esta iniciativa procuraba chegar a literatura clásica galega á mocidade usando a linguaxe visual e narrativa do cómic. Tamén promoveu homenaxes visuais como a súa reinterpretación da emblemática obra Derradeira lección do mestre, poñendo en valor o significado político do cadro. Ademais de inspirarse en Castelao, tamén traballa para manter viva a súa memoria a través de actividades formativas como o Obradoiro Castelao polo miúdo, realizado recentemente en Santiago de Compostela vinculado á mostra Ollos de Vidro, no que explicou ás crianzas como trasladar os textos de cousas ao mundo do debuxo e da banda deseñada. Desde o Garaxe Hermético promove entre o alumnado o coñecemento da historia da ilustración galega, situando a Castelao como pioneiro do cómic galego e referente ético e artístico. Segundo Quico ten manifestado en relatorios e entrevistas, Castelao non é só un artista, senón un intelectual militante que entregou a arte como ferramenta de transformación social. Pois ben, deixo-vos con eles, empeza Marta, e grazas. Bo día. Vale, vamos a intentar que non caia nada. Bueno, foi imposible, ten que ser así. Ten que ser así. Un pouco de espontaneidade, por favor. Nada, bo día. Agradecerlle a Sofía as súas palabras e a organización que me convidase, non? Eu, ademais, que teño que dicir isto de que me felicito, creo que nos temos que felicitar colectivamente, non? Porque eu lembro estar nas primeiras xornadas de lingua e literatura. Algúnha vez fun moi nova e ali estábamos botando a andar esta actividade, non? E aquí están os 34 anos. A min isto de que coincide casi coa miña vida profesional, pois, bueno, tenme un punto particular, non? Ben, eu o que efectivamente o meu cometido ou o que eu levo feito é intentar divulgar a figura de Castelao como mellor sei, non? Non vos vou descubrir nada, a maior parte de vos, porque sodes tan especialistas na obra de Castelao como podo selo eu. Por tanto, eu concibo esta intervención fundamentalmente como un intercambio de ideas para abordar, para tratar a obra de Castelao nas aulas de lingua e literatura fundamentalmente, non? Que non é a única materia na que podemos tratar e falar de Castelao.
Gústame comezar con esta cita. Considérome galego químicamente puro, infusível o sorprete e inatacável polos ácidos, non? Eu creo que aparte de ser, non sei, moi gráfica ou sintética e literaria, pois dá moi boa idea de como se considera ele a sí mismo e, por tanto, da imaxe que nos podemos ter del, non? A verdade é que, tal e como está plantexado, eu dou aulas na ESO, e tal e como está plantexado o currículo hoxendía, realmente de literatura só se pretende que falemos en terceiro e cuarto de Historia da Literatura, quero dicir, temos a Castelao ubicado no cuarto da ESO, xunto con outros moitos autores de todo o século XX. Eu, con franqueza, teño enormes dificultades para dar a literatura galega do século XX en cuarto da ESO, porque eu podería pasar, e ainda non me chega, o ano inteiro falando do primeiro terzo da literatura galega entre 1916 e 1936. Período absolutamente importante e trascendental. É dicir, aí xa falamos, claro, eu agora que estou coas vanguardas, outro día estaba doidísima porque tuve que abreviar, porque temos o exame a semana que ven, e a min gústame deleitarme explicando as vanguardas, pararme en cada verso, facelos imaginar que está dicindo o autor, non? Porque, claro, son a base da poesía galega contemporánea, como non me vou parar nas vanguardas, se de aí nace todo. Oxe, e entendémolo moito millor cando miramos cara as vanguardas. Entón, non me chega o tempo, pero temos que dar toda a literatura do século XX. Claro, Castelao, coa trascendencia que ten e coa importancia que ten, aí reducido no tempo matemático que resulte de dividir todos os meses que temos de aulas, pois, polos autores que temos que dar. En todo caso, eu recomendo, e na medida do posible tamén intento facelo, porque eu teño moi boa vontade, pero tamén teño moito medo de non dar o programa, como supoño que lle pasa a moitas persoas. Temos aí inculcada esa cousa de que hai que dar o programa e cumprir a programación, que non se sabe que pasa se non cumplimos a programación. E entón, pois, a veces tamén teño que autocensurarme. Pero, en todo caso, entendo que a obra literaria de Castelao é unha obra literaria que pode ser ofertada como lectura o noso alumnado da ESO xa incluso no curso de primeiro. Un libro como Cousas tan importante pode ser abordado, que non van chegar a unha lectura profunda, non van a extraer todo o que se di nese texto. Non pasa nada, hai unha lectura superficial que lles vai agradar, que lles vai gustar. A miña experiencia, ás veces, incluso, cando poñemos moita paixón, eu recordo nunha aula en concreto que, por algún mecanismo inexplicável, apaixoneime lendo un dos meus relatos predilectos, claro, que vou contarvos un conto triste. Dramaticeino tamén que cortaba o aire cando acabei de falar. Claro, había un silencio absoluto, estaban estarrecidos. E este ano, por exemplo, lendo sempre en Galiza. Foi unha cousa que, bueno, hai unha aula moi especial, tamén todo hai que dicilo, temos un grupo moi especial, e nese grupo especial, o sempre en Galiza, víalos que estaban, e había un que tomaba notas, e outro que decía, zasca! E, bueno, está ben, non? Ver que reaccionan así. De repente, sínteste útil. E iso é magnífico, non? Falarei, ou mencionarei en algún momento, que ademais podemos utilizar a obra de Castelao en calquera nivel, mesmo para traballar o léxico e para traballar a gramática, vale? Temos unidades didácticas, ademais, que podemos copiar literalmente ou que podemos adaptar ás nosas necesidades de hoxendía. E, aparte de todo, temos unha data no calendario escolar, que é o 30 de xaneiro, Día da Paz, que ben podemos aproveitar tamén para traer o presente a literatura de Castelao. Xa non falo soamente de que sexa a súa obra literaria unha obra moi acaída para falar da defensa da lingua galega, senón que incluso nesa actividade transversal, que ademais dase a circunstancia de que coincide, bueno, antes pensábamos que era o día 30, o día do seu falecemento, agora, perdón, do seu nacemento, agora as novas investigacións, isto está moi ben, que a historia non deixe de investigar e nos forneza sempre de algunha cousa que hai que corrixir, parece que naceu o 29, pero cadra co Día da Paz.
cantos relatos temos de Castelao que podemos utilizar para ese Día da Paz, non? O seu antifascismo, o seu antirracismo está presente en algúns dos relatos e cousas que podemos empregar. Cando eu comezo as aulas teño aquí un mando e non o uso. Cando comezo as aulas, moitas veces gústame comezar con este vídeo. Este vídeo é o que pon aí. Coñecen os galegos a Castelao? É un programa, ali pon Vía V. Bueno, supoño que ese xornal que recibe moitas subvencións. É unha enquisa do ano 2015, sí, que se fai a continuación. No ano 2015 tivo lugar o debate da ILP na que se reclamaba que a obra de Castelao fose coñecida por todos os galegos, non? Sobre o dereito, o coñecemento e a contemplación da obra de Castelao polo pobo galego. Porque a realidade de hoxe e a realidade que se vía, por exemplo, nese programa, nesa enquisa a pé de rúa despois do debate parlamentario, é que non se coñece. Unha das cousas que estarrece desas entrevistas é ver xente moi nova que xa pasou por unha escolarización en lingua galega e que descoñecía os títulos máis elementais de Castelao. Ou ver persoas de idade que din, non, filliña, eu dixo non che falo. É unha cousa, claro, Castelao, política, non, eu dixo non che falo. Ou xente que demostraba a súa admiración. Castelao, os debuxos, teños todos enmarcados, di unha señora, non? Pero un pouco, decir, para que mostrarlles, bueno, pois que hai que ir máis alá do que nos ofrece o telexornal, do que nos ofrecen os medios de comunicación, buscar información porque hai unha realidade máis extensa. Neste caso, pois hai toda unha obra literaria de Castelao que debemos coñecer. Isto, bueno, unha especie de dafo para distribuir esas respostas que aparecían nese escrito. E tamén comezo sempre, imos ver. En ningún momento eludo a necesidade de contextualizar histórica e políticamente a literatura galega. Porque hai que facelo. A literatura é unha filla do seu tempo. É unha filla do seu tempo político e é unha filla do seu tempo histórico. Por tanto, a obra literaria de un escritor, incluso cando escribe fantasía absoluta, nace e motivo do tempo no que vive. Entón, eu non eludo nunca ningunha cuestión de carácter político ou de carácter histórico que teña que ver co autor do que estou falando. E cando falo de Castelao, teño que falar da represión franquista. Necesariamente, por exemplo, desta nota de prensa, destas directrices da ditadura para falar de como tratar a obra de Castelao. Por certo, que, por exemplo, La Noche foi prohibido o 28 de xaneiro de 1950, pois por non tratar a necrolóxica de Castelao como mandaba esta nota, non? É moi suculenta a súa lectura, non? Perdón de sus pecados por non estar no certo políticamente. E pasamos Castelao, a Castelao pasoulle en vida xa, é dicir, foi cuestionado despois de morto, e en vida foi cuestionado, e intentouse xa iso de partimentar a obra de Castelao e decir Castelao literato por un lado, Castelao e como se non tuvera nada que ver, que é o que manda a nota da censura. A nota da censura di, podemos falar de Castelao artista, pero non podemos falar de Castelao político. E podemos falar do Castelao literato, pero non podemos falar de Sempre en Galiza. Entón xa na súa vida el tivo que defenderse e decir que a súa obra era unha cuestión única, vale? Que era a expresión do seu nacionalismo e, por tanto, que non podía ser fragmentada ni tratada de forma diferente. E fixádevos o que di
cando presenta o Sempre en Galiza, unha das cousas que di aí, os caciques e os seus servidores acusáronme de literato. Está falando de 50 homes por DRA, se non equivoco, estábamos comentando antes que ás veces, agora, con a nosa idade a memoria xoganos malas pasadas, ás veces equivocamos nomes e títulos, unha cosa que é moi normal, acabará pasándovos. E fixadevos como di aí, non? É dicir, os caciques do seu tempo, cando viron que a súa obra gráfica, con texto, tiña a capacidade de facer pensar a xente e que calaba na xente porque se entendía a un primeiro golpe de vista, de que o acusaron de literato. Como se ser literato fora un insulto. Pero a min isto recórdame a outra escritora, da que acabamos de falar aí no corredor, por certo, porque tamén fala de algo así, non? Bueno, esta é a parte gráfica, o Altri non puxeno eu, claro, pero é un pouco para poñer aí en evidencia que o que denunciábamos onte podemos denunciar hoxe é o mismo, é a mesma cuestión, é dicir, o que hai detrás desa vaca famélica que segue estando hoxe presente cando nos poñen cando nos falan de Altri, é a mesma cuestión política, non? E despois, isto está extractado dunha primeira conferencia dunha das primeiras conferencias que dá sobre arte e galeguismo, nas que fala da arte popular, de esa idea que tamén lemos noutras obras de Castelao, na que di que seremos universais sendo nós mesmos, é dicir, falando en galego e escribindo en galego é o noso xeito de sermos universais. Non vamos a ser universais deixando atrás a nosa identidade propia, a nosa lingua e a nosa cultura, porque iso non ten ningún sentido, nin lle vale de nada o resto do mundo. É dicir, o resto do mundo se nos vai a ter en conta precisamente por seguir sendo nós en galego, non? Entón fala diso e fala da importancia da natureza na súa obra literaria, algo que ademais está presente noutros autores desa mesma época, se vos dades conta. E logo aquí tamén recollo esta diapositiva fundamentalmente porque me chamou a atención que decir, ele está escribindo, é un discurso sobre arte, pero, aínda así, hai ferramentas literarias nese discurso. E esta forma de rematar o parágrafo, como eu son bo galego, defendo a fala dos nosos avós, está en todos os parágrafos dese discurso. Nese discurso, na primeira parte, todos os parágrafos rematan así. Como eu son bo galego, bueno, pode variar algunha palabra, pero sempre hai esa idea expresada máis ou menos con estas palabras. Bueno, isto que está na miña... Te vou falar das gráficas solo, así que si queres... Bueno, esta obra pictórica... Ibas a falar dos negros? Non. Non. Vale. Así me adianto a unha cousa que logo direi que me interesa máis. Bueno, esta é a súa obra pictórica, na temática da súa obra pictórica xa vemos esa vontade popular, esa vontade de achegarse aos máis humildes, esa vontade de retratar o que é Galiza, como é o seu pobo, pero a súa capacidade de empatizar coas loitas de outros povos, por exemplo, queda patente nos debuxos de negros, non? Onde vemos as diferenzas entre os negros de Cuba e os negros de New York, no sentido de que os de Cuba sentense, ou podían sentirse máis libres, mentres que os negros de New York sí que se senten como alienados, non? E sempre falo das estampas tamén, pero porque entendo que a vontade de Castelao, máis alá da temática que reflicte nelas, é deixar constancia do xenocidio. Eu digo isto nas aulas de literatura galega, coa consciencia plena de que vai ser quizáis a primeira vez que escoiten falar do que se denomina guerra civil con esa terminoloxía. Porque eu non sei
bueno, no meu caso si sei, como vai a explicar este período histórico ao Departamento de Historia. Ou si ese Departamento de Historia conta con docentes que estean actualizados debidamente e que coñezan as novas investigacións que se fan a respecto, por exemplo, do Reino de Galiza e as últimas publicacións que hai a respecto do Reino de Galiza. Entón, como no meu caso concreto sei que son a voz discordante, na aula de lingua galega véxome creo que estou na obriga de trasladar esta información. Aquí non hubo unha guerra, aquí hubo un xenocidio planificado, organizado e cun número de mortos que supera os de outros territorios. E entón, bueno, pois mostrolle estas estampas, dígolles que estas estampas, desde o meu punto de vista, e esta é unha opinión persoal, tuveron a función, porque claro, eu son profe e son escritora. Vale? Entón, entendo o proceso creativo, entendo o meu proceso creativo. E eu pregúntome, como fixo, bueno, non sei se vedes aí o 37, como fixo este home, que sabía que estaba vivo porque quedou en Madrid, que sabía que morreran os seus amigos, que era consciente de que se non estivera en Madrid e estivera en Galiza estaba debaixo da terra, fusilado. De onde saca as forzas para facer estes debuxos, para facer esta denuncia? E eu penso, da vontade férrea de deixar constancia. E ademais sucede noutros artistas da época. Non hai imaxes gráficas deste xenocidio, ou se hai fotografía, eu non a coñezo. Entón, humildemente penso que o que el pretende é deixarnos constancia do que sucedeu en Galiza. Bueno, moi interesantes as imaxes que fai das mulleres. Outra cousa, para as aulas, isto tamén é diso de deixar estarrecidos, vale? Isto que tedes aquí, vedes ben aí ese Atila en Galiza, Galiza Mártir 3D, Anxo Santomil? Non se ve para empezar. Vale. Ahora sí, non? Vale. Eu recomendo vos, se non o coñecedes, é moi fácil de atopar. Poñedes iso, poñedes Atila en Galiza, YouTube Anxo Santomil, 8 minutos. 8 minutos de imaxes animadas. Hai un programa que anima os dibuxos que están estáticos, pero lle fai unha certa animación e coa música. E iso é, a min que levo non sei cantos anos poñendo documental, se me poñen os pelos de punta. Para que nos situemos en que contexto se fan estas cousas e como foron. Vale. E de feito, percorreron o mundo. Bueno, vamos á parte... Ben, Pilar García Negro, non importa, non recordo agora o ano, non importa. Importa que fixo un estudo sobre as mulleres na obra literaria de Castelao, que primeiro publicou nunha revista de fora, e agora recolleu no seu libro de Arredor de Castelao no século XXI. Recoméndovolo absolutamente. Eu diría que é de lectura obrigada para docentes de literatura galega. Ver a análise que fai Pilar García Negro das personaxes femininas de Castelao. A min abriume os ollos. E eu a obra de Castelao xa a lera. Pero ás veces é necesario andar cambiando de gafas para velo todo, vale? Porque claro, mirade, é que claro, xa non sei se ledes ben o chollo este. O texto de abaixo non se lee. Vale. Vedes a imaxe, non? Ela non me quería e mateina. Iso escribe o Castelao a unha das súas viñetas. Pensades que era algo común na época? Non. Pero la maté porque era mía. Actual. A violencia económica que tanto nos custa explicar aínda hoxe
Aquí está perfectamente retratada. Un home avaro, contando os cartos e Ramona detrás. O home que se casou con Ramona por aforrar unha criada. Iso é o que pensan moitos homes das súas parellas no matrimonio. Así as tratan. E cando chega o divorcio, ela ten que irse cunha man diante e outra detrás porque non traballou. Disque. Neste caso, Cousas da vida, e Pilar García Negro fai a comparación con Olympe de Gouges, porque aquí di que os homes emigraron, elas quedan, teñen que pagar os trabucos, pero non teñen dereito a voto. E, bueno, este tamén é moi simpático porque o di. Pois eu digo que o voto dos homes non sirve para nada. Na súa obra, nun ollo de vidro, por exemplo, vemos como son tratadas as figuras das mulleres que foron asasinadas en Oseira, Nebra e Sofán. En Retrincos temos o relato de Sabela. En Cousas, eu por iso digo que hai que ler o artigo de Pilar García Negro. En Cousas, claro, eu por exemplo sempre traballo este texto, porque dicimos que Castelao escribe narrativa, teatro, ensaio e poesía. Esta poesía escríbese agora así. Pero isto é poesía, é paralelismo. Un dos exercicios que propón Pilar García Negro no seu libro é converter este texto nun poema, porque xa o é. Xa é un poema. Pero que este texto sérvenos para traballar a lectura profunda dunha obra literaria, para chegar até o fondo desa marquesiña. Pilar García Negro chamanos a atención sobre un feito, e é a estrutura de Cousas. Para alén das personaxes que ali se retratan, a estrutura. Este relato abre, vou vos contar un conto triste, pecha. Lembrades a dona Micaela e os tarros de cristal e que lle caeu o señorito Adolfo? Eu de pequeniña ainda non entendía dentro do relato e relíao unha e outra vez. E os vellos non deben de enamorarse. Pensades vos ledes a obra de Castelao, sí? Acompañada de análises, estamos falando de todo o que acabamos de falar. E agora chegades, os vellos non deben de enamorarse. E ten unha lectura superficial, que é tres vellos que casan con tres mozas. E as mozas, dúas delas son unhas auténticas lerchas. Xa está? É iso que nos quere contar Castelao? Estamos seguras e seguros? Eu non. Pilar García Negro tamén nos fala disto. Bueno, non quería deixar de poñer aquí a Virxinia por unha razón fundamental, porque grazas a ela tamén está o legado de Castelao hoxe chega a nós, non? É dicir, ela ten un labor moi importante, que é acompañar o escritor e loitar polo seu legado. Mirade o que di aí, non? Bueno, non é aquí donde... Sí. Que vai a defender o desexo del de que a súa obra estea no Museo de Pontevedra e que pensa pasar por riba da lei e loitar como unha leoa para iso. Entón, eu tamén lles poño sempre estas imaxes. Poñolles un anaquiño e recoméndovos destas imaxes posibles que tedes aí sobre a traída dos restos de Castelao, recoméndovos a grabación que está no Terra e Tempo. Por que? Puxen aí minuto 3 por si tiñamos ocasión de proxectalo, pero non me vou a enredar con isto. Dígovos por qué. Porque xa me quedan 5 minutos, efectivamente. Porque, aparte da grabación narrada por Tereixa Navaza, antes hai imaxes das movilizacións previas. Nesas movilizacións previas, efectivamente, está Bautista Álvarez explicando por que hai esas movilizacións e por que o nacionalismo se opón a que traian os restos de Castelao, pero tamén está, poñamos por caso, Avilés de Taramancos dando un discurso
dando un discurso, no, perdón, lendo un poema. Con toda a contundencia. Entón, nese intervalo de tempo, nese minuto e medio que eu vos poño aí, están os dous. Está o poeta e o político explicándonos por que están en contra de que traian os restos de Castelao. Pero é normal que estean en contra. Porque, claro, estas medallas que as institúen nesa mesma data, bueno, teñen por función edulcorar e deronllas pois a quen perseguiu a Castelao e a quen escribiu sobre Castelao, porque non só a Castelao. Ben, remato con esta diapositiva que é da miña mesa e que a fixen para, bueno, pues para recomendarvos isto, non? Por un lado, o arredor de Castelao no século XXI, agora, ves, teña unha segunda alarma xa para os 5 minutos, arredor de Castelao ten unha cronoloxía, eu penso que excelente, que se pode literalmente copiar para a aula, vale? E ten tamén, a parte do artigo que vos dixen que tedes que ler, porque estou vos poñendo deberes, tamén unhas propostas didácticas, de acordo? Cunha serie de textos para traballar con eles na aula e a proposta de que traballar. O libro que está ao lado, ese O ensino da lingua por un cambio de rumo, eu tiven o prazer, a oportunidade, porque son moito máis maior que a vos, de estar na presentación deste libro que fixeron Xoán Costa e Pilar García Negro e que creo que xa non se pode conseguir, pero eu teño, escaneei algúns capítulos, isto digo as miñas compañeiras de departamento, para que e hai propostas aí, o que decimos sempre, é dicir, o que necesitamos é material e cosas que nos propoñan, e hai propostas de carácter gramatical para traballar cos textos en todas as súas versións. E tamén vos recomendo, por suposto, o coleccionável Donostiario. Eu creo que vai a quedar unha obra moi completa e na que, ademais, imos darlle moito proveito. Bueno, grazas, espero... Perdón pola extensión. A ver con que tiramos. Ai, que? No, estas son de outro. Está aquí o cartel. Non sei. Sí, mira. Dime. Que? Creo que es. No. Ah, No. no. Despois. Está aquí. Vale, xa o hago eu. Veña, dalle aí. Vale. Bueno, entón, eu falo do pensamento, non? Mira, claro, a concepción que hai sobre o pensamento de Castelao, como non se escribeu explícitamente a ninguna das correntes que se din que son máis avanzadas ou revolucionarias, é que é un pensamento conservador, incluso retrógrado, incluso que non é un pensamento, que é unha persoa que, desde o punto de vista creativo e artístico, efectivamente é capaz de expresar sentimentos, pero que detrás non hai unha teoría. Entonces, terei que falar de... Bueno, empezo xa por unha experiencia de Castelao que lle resultou moi clarificadora. Eu creo que hai, aparte de que seguramente lle resultan moi clarificadoras moitas outras experiencias, hai uns cortes nas vidas das persoas que pasa algo e despertas. Claro, hai pouco que foi o Berriaguna, non? O Berriaguna, non sei se sabedes que é o día, como se chama, de resurrección, o domingo de resurrección, porque, según a mitoloxía, que non creo que fora exactamente ese día, o irmán de Sabino Arana topouse no tren con un santanderino que cando lle veu unha maneira de vestir, unha simboloxía relacionada cos foros de Vizcaya, lle chamou mal español, porque cos foros o que defendían é
bueno, non sei se sabedes que o sistema foral permitía a aqueles provincias, por exemplo, non participar nas levas das guerras coloniais españolas, que aparte de que non contribuían directamente ao tesouro do Estado, sino que a primeira era a provincia, ali resolvían os seus problemas e o que lle sobraba mandaban ao Estado. E outra serie de cousas que lles outorgaba eses foros que foron eliminados, vamos, pero inicialmente, claro, esa xente defendía ese sistema por razóns obvias. Pero el sinteuse ofendido que lle chamaran mal español, porque el sentíase moi español, e foi yo contar ao irmán Sabino. Sabino estaba enfermo na cama. Mira o que me chamaron. E Sabino tamén se ofendeu inicialmente, pero despois chegou á conclusión de que tiñan razón, que eran malos españoles. De feito, chegaba á conclusión de que non eran españoles. A partir dun detalle como ese, entonces, a partir dese día, celebran o Día da Patria Vasca, e o conecta, porque eran moi integristas, claro, estes, polo menos antes do nacionalismo vasco, con unha cuestión relacionada coa religión que é o Domingo de Resurrección. E din que foi o Domingo de Resurrección cando Sabino Arana descubriu que non era español. Pero a Castelao pasoulle varios domingos de resurrección deses, e un deles foi cando se deitou a República Federal e se levantou federable. El, que viveu todo ese proceso con todos os repúblicos estes famosos, donde se pataba desde San Sebastián e sobre todo aquí en Galiza os distintos pactos que houbo, onde un dos puntos sempre foi que a República iba a ser federal, e viveu ese proceso con un shock, porque como se pode ter tanta verborrea, tanta retórica cando se está na oposición, e como se pode facer todo o contrario cando se está no poder, non? Claro, el que xa sospeitaba, como outros, que non se podía fiar dos españois, vamos, dos republicanos que crearon ou forzaron ou buscaron fórmulas que finalmente desembocaron no Partido Galeguista como un partido exclusivamente galego e nacionalista, non? Pero inicialmente sí que moitas da xente, entre eles moitos dos seus compañeros das Irmandades da Fala, sí que acreditaron nesas palabras dos republicanos e participaron na orga como é o caso de Antón Vilar Ponte, con estes republicanos que lle prometeran a estrutura federal do Estado, non? Cando se proclama a República, sabedes que foi máis que por derribar ao rei, foi o rei quen escapou. Non é que houve un movimento de repente e entraron na casa real e se cargaron os reis, senón que o rei, aí vos quedades, entonces que facemos? Os que quedamos aquí? Pois teremos que proclamar unha república, non? Pero os cataláns proclamárona pola súa conta. A República Catalana proclamouse simultaneamente a República Española. E, de feito, os cataláns, en principio, iban ao seu aire hasta que foron os goberno, os que proclaman a República en Madrid, a negociar con eles e chegaron a serie de acordos entre eles que xa se constituiu, ou seja, a Generalidade por decreto, e o decreto de bilingüismo, toda unha serie de leis solo para os cataláns, que en principio puidera parecer como un signo de debilidade, pero a verdade é que foi unha xogada moi inteligente por parte desta xente para facer eses pasos que ao final desembocaron nesa estrutura centralista do Estado, non? Por qué? Porque quen tiña forza para
para chegar a condicionar realmente non a retórica que falaban todos moi ben, sino a nivel práctico a elaboración da Constitución da República que recoñecera esa estrutura federal. Pois os cataláns. Pero se deixas os cataláns fora, pois xa resolves o problema. Entonces, cando redactan a Constitución, redactase a Constitución excluindo os cataláns, por decirlo así. Entonces, claro, empezas a redactar a Constitución e aparecen artigos como, por exemplo, que decía do decreto de bilingüismo, onde na redacción pon, ademais dos dereitos adquiridos, os dereitos adquiridos é que se lle otorgara aos cataláns o decreto de bilingüismo, os outros non tiñan dereito a ter ensino na súa lingua, nin ningún tipo de recoñecemento dos dereitos lingüísticos, nin os galegos, nin os vascos. Os vascos non deron a batalla, é certo, e ao final quedouse Castelao solo contra todos. Efectivamente, inicialmente, Otero Pedrallo foi quen durante a redacción foi o encargado de dar a batalla no artigo que se refería á estrutura do Estado. Tamén se quedou máis ou menos solo. Home, a nivel das votacións, por exemplo, Casares Quiroga, porque xa sería o colmo, votou a favor da emenda de Otero Pedrallo de que a estrutura do Estado fora federal. Pero votou a favor porque sabía que iba a perder. Se non, habría que ver. Pero, bueno, no caso do dereito do povo galego a ter ensino en galego e os dereitos lingüísticos que foran recoñecidos na Constitución, Castelao quedou solo contra o mundo. Ali túvose que batir no Parlamento con Unamuno, efectivamente, puxeronlle o intelectual máis potente que tiñan para machacalo, pero fora do Parlamento, todos, desde Menéndez Pidal, Ortega y Gasset, toda a intelectualidade española mallando nel. Incluso algunha intelectualidade española de orixen galego, porque aí vese tamén como Castelao na intervención que tivo para defender o artigo do dereito ao galego na Constitución, polo menos o recoñecemento das linguas outras linguas que non fora o castelán, conectou con un dos que saltou en contra del, como todos saltaron a degüello contra el, todos os intelectuais, pero, curiosamente, Bercelao Fernández Flores, cando escoitou, recordou a súa infancia de como el... Bueno, porque Castelao non sei se coñecedes o discurso del, de cando... contando a súa experiencia personal a respecto de como viveu el a súa relación coa lingua e todo eso, conectou con este Bercelao Fernández Flores e casi o fai cambiar de posición. Pero inicialmente, efectivamente, Castelao chegou á conclusión con todo ese proceso de que había un divorcio entre... Ten unha frase que utiliza bastante a menudo que é non sinten o que din. Había un divorcio entre o que é toda a retórica, toda a verborrea, todo o que se di e o que realmente queren ou sinten ou que el non todo o contrario. El precisamente aí o que hai que ver para entender o pensamento de Castelao é como se construe unha subjetividade distinta. Efectivamente, el tamén chega a conclusión, eso que dicías ti de químicamente puro, el non era químicamente puro galego, tiña un problema, porque cando lle escribe a Sánchez Cantón, cando lle envía a obra de Goya, dice, ai, fastidiache, pensei que non tiña nada de español, resulta que hai unha... Bueno, Goya tampouco sei se tiña moito de español, porque o que estaba facendo, sobre todo cos desastres da guerra, non tiña nada que ver co que facía a pintura española, nin o resto dos españois, non? Pero é certo
que el xa había tempo que se deixara de sentir español, non? E foi construindo unha subjetividade diferente desde moi novo, que o levaba a identificarse cos que non tiñan a identidade recoñecida, ou os que non estaban formalizados ou visibles. Dicías ti no álbum Nós, como aí retrata os invisibles, os que están excluídos, os ocultos. El tamén, despois, incluso no diario 1921, que era un diario que non era para publicar, pero el era anotacións persoais que iba tendo, entonces aí ves a súa subjetividade, o seu, e ves como el se identifica con, dicía eso das mulleres, vai a unhas charlas, é certo que el procede dun entorno conservador, católico, máis ou menos cunha mentalidade tradicional, e vai unhas charlas, supoño que dun internacional católico, de rollos católicos e de cousas desas ali, e intervén unha muller e rinse dela por ser muller, non? E el síntese, bueno, como se lle afecta eso, como se, cando se, nos días de 1921, hai varios casos onde el ve como hai unhas personas que por ser diferentes das dominantes son os casos dos bretóns, o caso dos irlandeses, o caso son maltratados ali, non? Polos franceses que representan esa identidade triunfante ou vitoriosa. El xa se vai identificando, que el vai construindo despois esa idea de identificarse coas vítimas e non cos vitimarios, identificarse cos perdedores e non cos triunfadores, vai construindo esa identidade a partir do que vive e do que sinte. É curioso o tema das emocións, dos sentimentos, porque eu penso que a súa primeira carta en galego é unha carta de amor, a carta que posiblemente hai quen identifica a Sabela do relato de Retrincos como a destinataria desa carta, non? Pero ele escribía as cartas en español, incluso creo que hasta o final co seu pai escribía en español. Despois empezou a escribir tamén con Virxinia, e Virxinia tamén escribía en galego. Hai un momento que incluso con Sánchez Cantón, que fai escribir a Sánchez Cantón en galego tamén, empeza aí nas cartas vese máis ben que outras cousas, noutras obras, os seus sentimentos íntimos, non? O que decía antes da subjetividade, que é algo que en principio non se ve por fora, vese é difícil. As cartas son como as caixas negras dos avións. A correspondencia é fundamental para entender que pasou aí detrás das obras, non? Porque vemos moitas obras que está moi relacionado, no caso de Castelao, vamos, poñías o caso de algúns casos que están moi relacionados coa súa vida. De feito, xa os seus dibuixos se pon cousas da vida porque non está disociada para él a vida da obra, non? Se vemos, por exemplo, en Retrincos xa é a súa vida, son cousas que lle pasaron a él, explícitamente. Pero os dous de sempre, ou en calquera, os dous de sempre, o personaxe de Rañolas é un personaxe real. O de Pedriño é unha mistura de varios personaxes, efectivamente, de varios personaxes. Pero, cando escribía os dous de sempre, el tiña medo de que estaba en Badaxoz, de que un dos que estaba na oficina con el de estadísticas lera a obra, porque o que vendía os cuños, os certificados, así, un corrupto, vamos, que vendía os estaba baseado nun compañeiro da oficina de Badaxoz, non? Claro, 50 homes por 10 reais, bueno, todas esas obras teñen que ver con cousas que el vive, que el trata de recrear, non?
Porque el ten unha actitude frente ao que vimos antes de, por un lado, vai a teoría, por outro lado, a práctica, por un lado, vai a retórica, por outro lado, vai a acción e a vida, que racha con esas líneas dominantes de pensamento. Non estamos falando solo a nivel ético, estamos falando a nivel de correntes institucionalizadas nese momento das filosofías dominantes, como pode ser o racionalismo e pode ser o irracionalismo. Efectivamente, el trata de conciliar o que, en principio, trata de conciliar o que, en principio, está incluso formalizado de maneira irreconciliable. O que é, por un lado, a razón e, por outro lado, as emocións. E así está formalizado de tal maneira que hai unha corrente racionalista na que se basea o marxismo daquela época e o anarquismo que acaba desembocando nunhas posicións que serían legitimadoras do imperialismo, porque como ter razón estás en posición de superioridade para civilizar a todo o mundo por aí adiante, non? Entonces, incluso desde a esquerda, con esa visión ilustrada de proxecto de progreso, de todo eso, se estaba a justificar e a legitimar o que despois farían os fascistas. Pero quen lle fixo o traballo foron os socialistas e os anarquistas, pero os fascistas simplemente eles non teñen, non traballan. É xente que aproveitase do traballo dos demais. Os fascistas non teñen nin programa, nin fan propostas concretas, nin nada, simplemente son oportunistas, non? Entonces son persoas miserables a nivel humano que se lle presenta unha oportunidade de usar o poder no seu beneficio particular. Entonces, quen lle fai o traballo a eses seres tan repugnantes? Son os demais. En ese caso, quen construiu o marco ideolóxico no que triunfa o fascismo en Europa, efectivamente, foron esas correntes marxistas que legitimaron a colonización, que legitimaron a participación na Segunda Guerra Mundial dos seus estados, todas esas correntes socialdemócratas que fixeron ese traballo de crear esa mentalidade de que había que civilizar aos outros. En calquera caso, el, efectivamente, non se ascribiu nin a ese racionalismo, nin tampouco o irracionalismo, cousa que se fixo risco. Por qué? Porque o irracionalismo que plantexa, efectivamente, conecta coa vida, conecta co que temos diante dos ollos, co que temos experimentados polos sentidos, pero desde unha perspectiva individualista e casi irreconciliable coas relacións cos demais. O que vivimos nós non o poden vivir os outros, non podemos comunicarlo, non podemos relacionarnos cos outros. Por qué? Porque somos como solipsistas, somos algo que non podemos trasladar aos demais. Efectivamente, Risco, nos seus primeiros momentos, utiliza do racionalismo para combatir o feito de que cheganos polos sentidos un país que non aparece nos papeles, non é recoñecido, e, según el, un país superior aos outros. Frente á visión esa que ten do resto do Estado como unha raza inferior, non? Ou unha cousa, pero é unha cousa que despois se volve en contra. Porque se ti tes esa visión así irracionalista e individualista e particularista, eso está ben se está nunha posición de forza, como os nazis. Pero se ti tes esa visión de defender, por decirlo así, a lei do máis forte, non un dereito universal, sino unha cousa como defenden os irracionalistas, eso está ben se eres o máis forte, pero se non, que é o caso dos galegos, non tiña máis recorrido. O que trata Castelao no seu pensamento, na súa obra, en todo, é chegar a unha conciliación. Non como Ortega, co eso do raciovitalismo, que eso é oportunismo puro
Ortega o que fai é, cando está de moda o racionalismo é racionalista, cando está de moda o irracionalismo é irracionalista, pero iso non é conciliar. Iso é botar mando que te interesa en cada momento para triunfar ti personalmente. De feito, así, primeiro, cando estaba de moda a República, estaba coa República, cando estaba de moda o franquismo, estuvo co franquismo. É o que esa maneira de pensar, que tamén a tiña en parte un Unamuno, porque despois trátase de salvar a un Unamuno por todas partes pola intelectualidade española, pero era o que era. En calquera caso, non era a maneira de proceder de Castelao, de pensar de Castelao. É unha maneira de pensar que efectivamente o levou a buscar en unha teoría universal, en teorías xerais, a comunicación do teu caso particular, do caso como é o caso galego, non? Por eso a súa identificación ou o que ele chamaba feliz confluencia co leninismo no tema do dereito de autodeterminación. Hai unha teoría xeral na que nós podemos sentirnos que podemos entrar. O que pasa é que tal como estaba daquela, o comunismo de subordinado a un centro, a un país, el non se sentía, aínda que precisamente era un país dos que máis lle gustaba, porque non digo pola revolución, nin polo comunismo, senón por ser rusos. El, no diario 1921, encantan os rusos. Todo o que fan os rusos, todo o que é polo popular. Está conectado non tanto como co leninismo, senón con momentos anteriores que había do populismo, a literatura rusa, todo o que ruso lle encantaba. Oxe, pobre Castelao, tería problemas. Pero nese momento, por riba, polo tema do que representaba a nivel teórico eso, pero non a nivel práctico, porque a nivel práctico ele non quería subordinar Galiza aos rusos nin a ninguén, vamos, entón, moito menos estar nun partido como o Partido Comunista ou algo así, que estaba dirixido desde fora, en función de intereses de fora, ou tiña posicións, bueno, sabedes que o Partido Comunista de España, por exemplo, según fora a situación na Unión Soviética, si tiña unha posición ou outra. Cando hai o pacto de Stalin e Hitler polo reparto de Polonia, o Partido Comunista desactiva a loita antifranquista, porque Franco era aliado de Hitler, porque lle dan orden desde Moscú. Ese tipo de dinámicas, efectivamente, Castelao estaba moi de acordo con todo o que sempre en Galicia, dedicalle non sei cantos capítulos ao tema da doctrina leninista do dereito de autodeterminación. Despois en Nova York e por aí o acusaban sempre de comunista, sufriu o que sufriu todo ese rollo anticomunista porque o identificaron sempre por parte, sobre todo, dos socialistas, anarquistas, das outras correntes, como un títere dos comunistas, pero el simplemente se identificaba con este aspecto da súa doutrina, da doutrina de Lenin, de defensa do dereito de autodeterminación. En todo caso, el tiña unha maneira de pensar que non era solicista. Se un se pon a analizar as persoas que nese momento pensaban, porque realmente, se ti, como decía el, tes un pensamento de prestado, porque era isto de sumarse a unha corrente de pensamento, sumarse a unha corrente artística, sumarse a correntes de fora, bueno, renuncias a ser un creador, un pensador, ou o que sea, vamos. Entonces, efectivamente, daquela había xente que pensaba contra daquela agora, vamos, hai xente que pensa por si mismo. E con esa xente que pensa por si mismo hai moitas coincidencias. Ao final, a xente que pensa con si mismo resulta que está pensando o mismo. Vos ledes a Walter Benjamin e parece que está lendo a Castelao. Ledes incluso, uso agora últimamente a Pasolini porque sei que non se vai a facer nada con el, celebrase o 75 aniversario da morte de Castelao, era o 50
de Pasolini, non? Que o asesinaron entre todos, por decirlo así, porque tal como foi a súa morte, e a investigación da súa morte, como se lle dá o carpetazo e todo eso, aí non se salva ninguén. É un crimen dun país inteiro contra unha persona. Pero a súa maneira de pensar é unha maneira de pensar que vades a topar moitas coincidencias con Castelao. En definitiva, a Castelao hai que, para saber o que pensaba, hai que lelo directamente, lelo sin prexuicios, e ver como é unha persoa que está facendo un esforzo intelectual por crear un pensamento propio, auténtico e despois que sea retrógrado. El foi fiel ás súas ideas frente aos demais en base a ese intento de tratar de facerse responsable da súa de ter unha teoría que coincidera coa súa práctica, polo menos, que tuvera un punto de contar. En ese sentido, claro, el quedou fora de xogo, todo o mundo iba movéndose según lle conviña, acabou, por exemplo, os seus días, cando era ministro de Giral, caíndo con Giral, fiel a Giral, porque os outros xa se fixeran monárquicos. Bueno, fixeran monárquicos. Por oportunismo tamén, porque lles ofreceran que se cargaban as institucións republicanas, os monárquicos iban dar un golpe de Estado e sustituir a Franco. Pero el non aceptou. Primeiro, como se veu, era mentira. Non fixeron ningún golpe de Estado a Franco. E segundo, non aceptou ese reconhecemento de que non me acordo da frase, que a guerra, eso que decía él, de que estes pensan que a guerra civil foi un crimen pasional. Porque logo, para que fixeches unha guerra civil? Para que defendiches a República? Para que xa aforrabas 1 millón de mortos, deixabas o rei que había antes, e deixabas todo como estaba. Pero como podes, por parte de, fundamentalmente nese momento, PSOE e CNT, pero xa con anterioridade o PC, que é a carta de Dolores Ibarrún que lle manda, renegar da causa pola que morreu toda esa xente así, desa maneira, en base a unha promesa que lle dá, bueno, máis que por os militares monárquicos, os servicios de inteligencia dos ingleses, de que lle iban a sustituir a Franco si eran vos e aceptaban a monarquía. Bueno, el, sabedes, defendeu unhas ideas que non son retrógradas, porque hai algo máis retrógrado que a monarquía, que un sea gobernante por ser fillo do... El, frente a eses que eran tan avanzados, os anarquistas, os comunistas, todos moi revolucionarios, defenderon a monarquía, ainda algún o defende ahora, vamos, pero Castelao nunca renegou do seu ideal de que republicano, vamos, e dos seus ideais demócratas. En ese sentido, eu penso que eses prexuicios que hai cara a él en canto a conservador, en canto a retrógrado, bueno, é que non leron a Castelao, vamos. Entón, eu que faba un chamamento á lectura directa, non só eu gustaríame que a xente lera tamén as cartas, tamén os discursos, tamén outra... Porque ves no discurso, por exemplo, da arte... como se chamaba? Eu creo que chamaba o novo espírito no arte. Pero como da arte vas falar ti, non vas falar... Pero claro, os días de 1921 non era para publicar, entón se utiliza para dicir, mira, que retrógrado é, que todo botan máis a cabeza diante do cubismo, pero miras o discurso do ano 32, el comprende todos esos movimentos. Pero bueno, eso é cousa túa, non me meto. Bueno, moitas grazas. Gracias. Sí, claro. Guai, ¿no? Sí. No me meto en la
Pásasme o micro, por favor. Bueno, a verdade é que falarvos agora da parte artística xustifica perfectamente o discurso que vou facer, porque xa se falou da parte literaria e da parte política. E isto ten que ver co que comentaba antes o ante, que realmente cando se traen os restos de Castelao a Galiza, tamén comentaba antes Marta que puña unhas imaxes, pasaron unha serie de cousas bastante absurdas. A primeira é intentar que só se falase de algunhas cousas que facía Castelao, como si a parte gráfica, artística, literaria fose separable da ideolóxica. Realmente do que quero que interioricemos neste apartado é que é imposible separar a ideoloxía dunha persoa da súa arte. De feito, tanto é así que cada vez que nos enteiramos de que un artista ou un cineasta, un pintor, un escultor ou un actor comete algún delito, directamente a súa arte vai vencellada a ese delito. E pasa o resto tamén, a ideoloxía que ten unha persoa, se esa persoa está a favor de un termo político ou non, tamén nos vai afectar en como vamos a percibila. E para comezar, quería comezar falando da importancia que ten na obra de Castelao a lingua e da importancia que ten para todos nós a nosa lingua. E vou non facer con un anaco dun filme de extraterrestres. Non dá o play aos... Dalle a play ao vídeo, porfa, que pensei que lle daba o play tamén. Pero o vídeo está... Sí, está noutro... Está noutro arquivo. Sí, dalle a play e xa está. Sí. Today we are talking about Portuguese and why it sounds so different from the other Romance languages. The story of Portuguese begins in the Kingdom of Galicia in the Middle Ages, where language was seen as an expression of art. Líchedes o que puña, vale. Víchedes o filme, vou no destrozar, vou facer spoiler, por eso pregunto. Bueno, este filme é de Denis Villeneuve, que é canadiense, manda carallo que teñe que vir un canadiense a poñer a Galiza no seu sitio, por primeira vez nun filme. Adapta un relato curto de ciencia ficción de un chinés chamado Ted Chiang, que titúlase A historia da túa vida. E plantexa algo, este filme, que ten moito que ver ca importancia da linguaxe no noso día a día. O que plantexa aquí é que empezas a ver este filme como ser humano, en línea recta. Ves unhas imaxes dunha muller que ten unha nena, esa nena está enferma e falece. Entón, empezas a ver o filme pensando que esa muller tivo ese feito tremendo na súa vida. A muller é filóloga, tamén é un filme moi curioso porque nunca se plantexou un filme de ciencia ficción dende o punto de vista da filoloxía, non sempre era dende a matemática, a ciencia ou, obviamente, os exércitos. E o plantexamento nesta historia é tremendamente interesante porque o que fai
é que estes extraterrestres que chegan escriben con unha especie de manchurrós, como os que quedan nas cuncas de viño, non? En círculo, e esta muller empeza é contratada, non? Polo goberno para intentar descifrar e poder comunicarse con eles. É tamén moi galego a imaxe deses extraterrestres porque son como pulpos, non? Son os polvos xigantescos. Aparte, despois deste filme descubriuse que podían non ser terrestres, non? Bueno, terrestres non son, me refiro, do planeta Terra, sino que podrían ser do outro planeta. E, curiosamente, o que plantexa este filme é que a muller empeza a entender a estes octópodos e empeza a cambiar a súa mentalidade espaciotemporal. O bonito, e por eso sinto para o que non viu o filme, o bonito da adaptación de Denis Villeneuve é que o filme está feito en octópodo. É circular. Cando chegas ao final, dis, hostia, o que me ensinaches ao principio era o final do filme. O que estaba vendo a muller, eses soños que vía dunha nena que a tiña e que era feliz con ela e que despois lle falecía, non era un pesadelo, sin máis, era o futuro. Era o que ela iba a vivir, porque ela xa era consciente de que estaba entendendo o idioma dos octópodos. E aquí entra, eu creo que o máis interesante que ten que ver da importancia da lingua na obra de Castelao e a maneira de entender o mundo. Igual que lle pasaba a esta filóloga neste filme, a obra de Castelao sin a lingua non sería igual. Se Castelao non fora galego, moi probablemente todo o que escribiu, todo o que analizou ca súa arte, e cando falo de arte non solamente falo de plástica, tamén falo de literatura, e incluso o seu pensamento, a filosofía, para min tamén é unha arte, sería totalmente distinta. E probablemente igual non tería a importancia que ten hoxe, porque a maneira de entender o mundo ten que ver tamén cas verbas. Pensade que isto non o estou inventando eu, isto é un pensamento de Benjamin Worth que postulou unha gramática, postulou que a gramática e o léxico nun idioma determinan a percepción dos humanos respecto ao mundo, e que dotaba cada comunidade lingüística dun comportamento e unha cognición comuns e específicos respecto da lingua da que falaran. E isto realmente podémoslo ver en distintos estudos. Betty Birner, que é profesora de lingüista de la Universidade de Illinois, comparou tres idiomas, comparou o grego, o chinés e os angloparlantes. E os gregos utilizaban metáforas de tamaño para describir a duración dun evento. Por exemplo, decían que un ano era máis grande ca un día. Mentres que no chinés mandarín utilizanse metáforas verticais. O mes sería o mes de arriba ou o mes de abaixo. E os angloparlantes, pola contra, describen o tempo en metáforas horizontais. Sería o día seguinte, o día de diante, o día anterior, o día de atrás. Ese tipo de sutilezas fai que a túa maneira de pensar mute. E vaya de unha maneira distinta, e non é o mesmo ver as cousas en horizontal que en vertical, que con saltos temporais. E pensemos na importancia que ten isto na creatividade. Por exemplo, os alemáns, cando se falan dunha chave, van a falar en masculino e van a facelo do seguinte xeito, non van a decir que é dura, é dura, pesada ou útil. Mentras que, por exemplo, no castelán diría que é dourada, pequena ou adorable. Ese tipo de utilización na lingua fai que tamén percibamos as cousas de maior ou menor importancia.
Pensemos, non somos galegos e probablemente sexamos o país que temos máis verbas para falar da chuiva. Incluso, dependendo da que utilicemos, vamos a percibir xa como é esa chuiva. Se a chuiva é feble, vamos a decir que é babuña, babuxa, froallo, la piñeira, marmalla, orballo, parruma. Mentres que se é forte, vai ser arrollada, ballón, basto, bátega, ciobra, cifra. E cando hai rayos e tronos, será treboada, torboada, torbón, trebón. Fixadevos xa, as verbas xa nos están indicando como é a chuiva. E todo isto, Castelao foi incapaz de separalo en toda a súa obra. A obra literaria e a obra gráfica de Castelao están intrínsecamente unidas. E a min sempre me interesou porque Castelao empezou a facer algo que os que facemos banda deseñada somos moi conscientes, non? A banda deseñada é unha unión inseparable do texto e a imaxe. Castelao fixo moi pouca banda deseñada, pero toda a súa obra iba destinada a iso. É inseparable, non a podemos... De feito, moitos dos textos literarios están apoiados tamén en gráfica, non? Que necesita da gráfica para ser entendido perfectamente. E ese debuxo de Castelao ten tamén unha serie de influencias. As influencias son claras. El mesmo di nese diario de 1921 a influencia de estilo minimalista que adoptou Castelao estaba influenciada polos sumie xaponés, onde a economía de trazo é o fundamental. E por que buscaba esa economía de trazo? Porque eses supuestos simplismos do trazo facían que a imaxe quedara impregnada na memoria do espectador. E aquí fago un fincapé de algo que a mí me interesa moitísimo como creador. Como funciona o noso cerebro? O cerebro dunha persoa está deseñado exactamente igual que unha banda deseñada. E vos vou poñer un exemplo. Se intentades recordar algo, o cinema vos mentiu, vale? Nos mentiu a todos e vos dirá que o vemos todo de maneira cinematográfica, non? E recordamos todo, pero é falso. O que recorda o noso cerebro son imaxes xustapostas, non? É unha xustaposición de imaxes, unha imaxe A e unha imaxe B. E vou vos poñer aquí un exemplo. Non sei por que escollín un exemplo futbolero, porque eu non son futbolero. E aquí creo que tampouco haberá moitos, pero bueno. Vou coller ese exemplo, porque cando o explico aos rapaces, este tipo de imaxe lles atrae. Bueno, temos aquí unha portería. E aquí temos un balón. E aquí temos outro balón, xa dentro da portería. E aquí empeza a maxia, que eu cando descubrín isto, aluciné. Todos vos sabedes ler isto a partir dos 3 anos. E máis, ninguén deste lugar pode dicir cando lle ensinaron a ler esta imaxe cando eran pequenos. Cando vos ensinaron a ler un cómic. Nunca. E mira que é difícil de carallo aprender a ler un cómic. Por que non é necesario que lles ensines aos cativos a ler cómic? Lles tens que ensinar a ler. Pero se a banda deseñada non ten texto, con 3 anos, un cativo, unha cativa, o lee. Por que? Porque funciona o noso cerebro da mesma maneira. Canto tempo pasa dunha imaxe a outra? Segundos. Estamos todos de acordo? Hai alguén que di que non, que tardou 1 hora?
Non, verdade? Todos estamos de acordo en canto tempo pasa. Si eu coloco agora isto aquí, tamén estamos de acordo de que dunha imaxe a outra xa non pasaron segundos, sino que xa pasan moitísimo máis tempo. E se a isto lle engadimos unhas nubes xa volvemos a cambiar o tempo. O tempo é lento, pero non tanto como do principio, nin tan longo como anterior. Bueno, pois isto é brutal. Isto é a maneira de traballar o noso cerebro. O noso cerebro funciona así. E como funciona desta maneira, Castelao deuse conta de que canto menos líneas teña un debuxo, máis facilmente vai ser recordado. Porque cantas máis información ten a imaxe, máis difícil é que unha persoa sexa capaz de recordala. E por eso a súa gráfica foi simplificada para que a mensaxe do texto fose recordada tamén ca imaxe. Pensade aparte de que o fai en branco e negro. O fai en branco e negro, aí é unha cuestión doblemente pensada, non? Por un lado, é rápida de execución e ao mesmo tempo é unha maneira de que non teñamos que recordar esa cor. Que fai? Pon unha cor de base, laranxa, non? Nos seus libros, para que identifiquemos o laranxa cos debuxos de Castelao. Por iso eu teño esta cartulina aquí. Esta cartulina é Castelao. É un estilismo, non? Ten xa unha iconografía. Lóxicamente, despois, hai unha mensaxe que vai máis alá do plástico, non? Que é unha mensaxe de política, é unha mensaxe que el quere que o humor vaya contra os poderosos, nunca contra os febles. E isto non era común no humor gráfico da época. Ao revés, cando vedes humoristas, sobre todo de xornais de Madrid, había moita burla contra os pobres, contra os lisiados, contra os tatexos. De feito, aquí en España temos casos de xente que se forrou vendendo cintas de cassettes facendo chistes de gangosos. Castelao, aparte, foi unha persoa moi culta. Todo o que digamos, non aprendeu para ser médico, aprendeu para curarnos de outra maneira. El decía que el non quería exercer porque nos mataría, que el era moi mal médico. Pero foi capaz de facer unha curación de alma, unha curación de sentimento e, sobre todo, de facernos sentir orgullosos de algo que naquela época era despreciado, como os labregos, a xente do campo, as vacas, os animais, a defensa dos humildes en xeral. E o fixo tamén dende un punto de vista que eu creo que é o que máis destaca, que o fixo universal e atemporal. Estamos 100 anos máis tarde falando de obras de Castelao que, poñéndolle simplemente al trinón, convírtese en actual. E convírtese en actual porque realmente a obra de Castelao está falando da humanidade, non da noticia. Eu fago humor gráfico diariamente e sei cando a viñeta vai funcionar para un libro recopilatorio e cando solamente vai valer para o día seguinte. Porque hai noticias que nos vamos a esquecer delas, por moi importantes que sexan no momento. E logo está tamén o tipo de maneira de facer humor. Bueno, fixadevos que estes son os gravados que están no seu diario, isto está sacado do diario de Castelao, e fixadevos a vencellamento con todo isto. En Galiza non se pide nada, emígrase. Esta maneira de facer humor de Castelao é unha maneira para os galegos. É unha maneira de facer humor ca lingua. Isto, alguén de Castilla non o entende. E máis,
Hai o exemplo de un humorista que é El Roto, que directamente está facendo ou intenta facer o humor que facía Castelao, pero o fai co idioma español. E cando lees unha viñeta del Roto, non te ríes nunca. Son sentencias. El Roto di isto, e é unha sentencia. Cando o fai Castelao, nunca sentencia. Castelao nunca di nada para que realmente sexa unha verdade. Somos nós que nos lle otorgamos a verdade. El sempre plantexa unha dúbida. Esta imaxe, por exemplo, vale? Vos vou a ler os textos. Como non sabía se iban a ler, os anotei. Dille un home a outro: por que non lle das de comer o can? Bo, para o que traballa. Pois entón, por que non o matas? Bo, para o que come. Vedes, non hai sentencia. Aquí directamente fainos partícipes, non? E nos rimos porque nos trata de iguais. Non é un artista que se pon por riba de nós nun púlpito a decirnos como é o mundo. Non, nos está facendo ver o mundo, nada máis, non? É como a nós. Bueno, este outro que di: fixemos unha rogativa para que San Roque nos librase da peste. E sabes quen levou o estandarte? Foi o cacique. Outra vez non hai sentencia. Outra vez xoga ca complicidade do lector, ca intelixencia do lector. Ou este outro, na que os paisanos tamén se poñen a facer filosofía, non? Se os nosos deputados fosen cataláns, sacaban o ferrocarril adiante. E di outro: abondaba que se sentisen galegos. Dados de conta que este humor é un humor que non é un chiste, é unha reflexión, e é unha reflexión que é un editorial, non? É tremendamente, con dúas líneas, di moitísimo máis que moitos xornais daquela época que escribían centos e centos de verbas. E tamén era capaz, foi un adiantado, non todos coñecemos a Mafalda ou a Carlitos, non, de Snoopy, o primeiro humorista en utilizar aos nenos para falar de cousas de maiores foi Castelao. Nesta viñeta din que hai rías máis bonitas que as nosas. Sí, pero non teñen peixes. Aquí tamén podíamos poñer al Trinón. Ou xa cousas máis adiantadas, non? Pois, por exemplo, cando se refire a homes e mulleres, o tratamento de homes e mulleres tamén o fai de iguais. Nunca distingue, non? E cando fai é para criticar os homes, non? Como comentaba antes Marta naquela viñeta. Ou esta última, non? Eu quixera falar galego nos mítins, pero nótese. Tío, que non sabe se castelán. O traballo de Castelao, a mí me interesa moito a parte gráfica, porque a parte gráfica de Castelao pon en riba da mesa algo que moi poucos artistas fixeron naquela época. En 1900, 1920, 1930, un artista que fixera algo a tinta ou a lápiz era considerado un artista menor. Era considerado alguén que non chegou a nobleza do óleo. De feito, Castelao loitaba moitas veces con iso porque era o que lle rodeaba no mundo artístico. Sin embargo, el conseguiu algo que ningún outro artista conseguiu naquela época, que foi poñer o debuxo ao mesmo nivel que os cadros e poñer o humor dos periódicos ao mesmo nivel que os cadros. E o fixo tamén porque neses viaxes, nese famoso viaxe por toda Europa,
a pesar de que ese diario conta moitas contradiccións humanas, de gusto persoal del, era unha persoa tremendamente aberta. Tan aberta que pasou de coller incluso referencias como as que vemos aquí do sumie xaponés a empezar a entender que a imaxe era un símbolo e a facer que ese símbolo quedase impregnado na sociedade, e empezou a utilizar en distintos aspectos, pois, en humor, en cartel, en cuestións plásticas, e esa imaxe, esta primeira representación desta imaxe, incluso é das primeiras que se recoñece inspiración, porque ele era consciente de que crear era coñecer. Eu sempre lle digo aos meus alumnos que só hai unha maneira de crear. A primeira é fallando. Se non fallas, non creas. E agora vivimos nunha sociedade na que ninguén pode fallar, non? Mirad as redes sociais, todos somos perfectos. Se o mundo fora como as redes sociais, éramos todos ricos, guapos, comíamos cojonudamente todos os días e vivíamos no Caribe. É todo falso, non? E isto que a sociedade nos mostra está influindo tamén no noso cerebro, non? Pensade todos os rapaces e rapazas que tedes medicados. Rapaces pequenos, sen problemas, falo de problemas económicos, hipoteca, fillos, embargos, etc., xa medicados tomando tranquimacín. Ven de isto. Ven desas redes sociais que lle mostran que teñen que ser perfectos e que lles din que fallar é o peor que podes facer no mundo. De feito, o propio sistema que vos obriga a evaluar provoca que sexa negativo suspender. Suspender é non conseguir algo, nada máis, no momento. Non todos temos que aprender ao mesmo ritmo, non todos temos as mesmas capacidades, nin todos vamos a ser médicos, nin xuíces. Aprender teria que ser algo divertido. E suspender non debería ser un trauma. Na sociedade na que nos movemos, suspender é fracasar. Cantos de vos lembrades dos exámenes que suspendichedes? Realmente teñen importancia os exámenes que suspendichedes? Cando erades pequenos, falo, non nunha oposición. Cando somos pequenos, o examen é unha avaliación, sin máis, non é importante. É máis, cando unha persoa está exercendo, non é importante nin a nota que sacou. O importante é como traballas e como eres capaz de exercer cando eres adulto o teu traballo. E iso é o que deberíamos de estar valorando. Castelao era tremendamente consciente de que o mundo no que se movía dependía dos demais e se inspiraba en obras alleas. Isto está tamén nese diario, non? Isto é unha obra dunha muller, por certo, Natalia Goncharova, de 1915, que Castelao utiliza ese grafismo para despois facer esta imaxe publicitaria. E tamén é consciente de que as ideas dos seus colegas poden valerlle para o seu discurso na Galiza. Este debuxo, que é unha denuncia da guerra, fai que vexamos que Castelao entende de que pode haber outras maneiras de contar máis alá desa imaxe simplificada. Roe Márquez estaba facendo unha representación de imaxes de guerra con lápiz e grafito. E Castelao traspasa eso, utilizando branco e negro, cambiando a súa técnica, non utiliza o grafito, utiliza a aguada, a tinta chinesa diluída, pero realmente está collendo esa esencia deste
deste colega europeo. E creo que o caso máis paradigmático e creo que o menos reivindicado é este. Eu cando vin estas dúas imaxes as vin de casualidade. Vale? Estaba buscando documentación e de repente atopeime con esta obra, un autorretrato de Keith Kohlquist de Berlín, e ese autorretrato de repente levoume a lembrarme do autorretrato de Castelao do álbum Nos. E dixen, non pode ser casualidade. Isto non pode ser casual. Castelao tiña que coñecer a obra desta muller. E fun ás fontes, linme outra vez con moito interese o seu diario e atopei esta entrada. Múnich, día 18. Despois saín ver escaparates onde están á venda cadros e gravados. Nunha casa vendían pequenos gravados asequibles, cousas boas e moi interesantes como a procedementos experimentais de gravado. Eran litografías a xeito de Steinlen, cousas de dor e de miserias, de Keith Kohlquist, e augafortes en gran formato feitas con liñas moi fortes de Shep. Dixen, anda, aquí está a referencia. Non é casual que de repente vexamos estas imaxes. E por que me parece importante esta dualidade, non? Porque estamos falando de unha persoa que nos anos 30 está inspirándose en obras de mulleres. Cantos artistas coñecedes desa época que admitiran públicamente e que escribiran nun diario que eran influídos por artistas femininas? Eu non coñezo a ningún. E máis, seguramente o facían, pero os escondían. Nunca o notarían nun diario con imaxes para que quedara patente. Entón, aquí creo que aínda temos moito que descubrir de Castelao. Castelao era unha persoa moitísimo máis aberta, moitísimo máis progresista do que moitos nos queren facer ver. Para rematar, falar desto outro, isto é unha banda deseñada, que, por certo, daqui veñen Zipi e Zape, vale? É un clásico. Estes Cacecamer Kids se chaman, estes dous nenos trastes. Se vos fixades, é un dos primeiros cómics populares en Europa. Son imágenes que son xustapostas con un texto debaixo. Bueno, pois Castelao tamén foi quen de facer isto na Galiza. Foi o primeiro en facer narrativa gráfica con xustaposición de imaxes. Non sei se ledes ben o texto, di, en canto vexa, pegolle un tiro. Pois velaíche ben, pero non teño con que matalo. Pois toma, o meu revólver. Mal amigo, ti queríasme comprometer. Fixadevos que incluso cando facía a xustaposición de imaxes e contaba unha historia, a maneira de facer humor de Castelao seguía patente, seguía sendo a mesma, non cambiaba o estilo. As súas influencias eran para facer crecer a súa maneira de traballar, non para adaptarse ás outras artes. Bueno, para terminar, quería facervos unha demostración. Isto, eu creo que hoxe en día Castelao, se vivise, faría dúas cousas. A primeira pediría isto, e a segunda estaría en contra da IA, da inteligencia artificial xenerativa. Para rematar, gostaríame facervos unha demostración de que consiste o traballo de Castelao. Eu, dende a época da revista Retranca, agora o fago actualmente na revista Luces todos os meses, pero estou facendo un exercicio de reivindicación da obra de Castelao, creando obras ao seu estilo, imaginándome como sería unha viñeta de Castelao nos nosos días.
Levo feitas xa pois cerca de 200 e é moi interesante poñerte na pel, non? Intentar entender ao artista. Castelao traballaba sempre con unha viñeta buscando sempre a dualidade, como ben vos decía antes, do texto e da imaxe, non? Pero a imaxe non era unha imaxe sin máis, non era unha imaxe que puideras cambiar por outra, sino que era unha imaxe que directamente estaba vencellada ao que despois iba a colocar no texto. Eu lle chamei a esta sección retrangos. E están asinadas como Castelao 21, non? Castelao no século 21. Sempre o máis complexo é facer o debuxo o máis sintético posible, non? Estou facendo un estrado como se fose pois, do goberno dos deputados ou dun concello, bueno, un concello dos grandes, dos vos. Polo chourizo podía ser Lalín. É unha coroa chourizo, sí. É polo emérito. Sí, está en Sanxenxo. Aquí vou facer unha aparición estelar literaria. Vai ser Don Celedonio. E agora voulle poñer o texto, vale? Porque esta imaxe sin texto non sería o mesmo.
Bueno, pois esta era a maneira de traballar de Castelao. Lóxicamente non o faría con un marcador, o faría con plumilla ou con pincel, non? E non o faría en vertical porque é moito máis complicado. Pero bueno, ao que me refiro que o traballo de Castelao deberíamos de ensinalo máis nas aulas, de amosarlo ás novas xeracións e de explicarlles a importancia que ten ter un artista como él aquí con nós, e ter a súa obra no Museo de Pontevedra e reivindicar, e aproveito que isto sei que vai quedar grabado, reivindicar que poidamos ter un museo de Castelao, unha casa de Castelao, que é unha vergonza non tela. Moi ben, muchísimas grazas. Pois grazas aos tres, foi un placer. Recordade, por favor, que tedes que apuntarvos se non o fixestes nos obradoiros da tarde. Grazas e vémonos ás 4, vale?